sandalias novas e saíu da tenda como un foguete. Subiu ao outeiro e observou o campamento inimigo. Ali só quedaban 3 soldados e un burro vello e coxo. A escola a que el ía tiña salas amplias, unhas ventas moi grandes e abertas, para que todos os páxaros dos monitores pudesen entrar e saír sen desvelo, e para que todos os alumnos pudesen... Brillante, ás veces máis pálida, outras permanecía indiferente. El seguía escribindo, recitando, logrando poemas como este. Lúa mollada deixa unha pinga aquí na praia. Lúa tristeira deixa unha vaga aquí na leira. Lúa enmeigada deixa un feitizo aquí na estrada. Lúa riseira deixa un sorriso aquí na feira. Intervino tras muy seguro. Es la jefa de nuestro equipo, le dijo Florencia. La gaviota se llama Florencia. ¿Y quién es Florencia? Preguntó Anchuita, abriendo los ojos. Una gaviota genial, explicó Alesia con intento de poder salir del libro. Sabemos hacer miles de cosas divertidas. Toca a mí. No, me toca a mí. No. Que además de profe de sociales es la directora, nos castigó a estar todo el recreo encerrados en clase estudiando. Eso era casi media hora. Es una injusticia. La culpa ha sido de él. ¿Qué te pasó ao gato? Caeuse. E onde se caeu? No mozo, mira aí. Para salvar o gato. E credes que vai a salir dai? No era hora porque... A ver, a ver. Quen volveu foi o ratín, antes no pazo veciño, que antes non lle quitan ganas de salir de casa. Bueno, vamos a enseñar os figuras estas.